Eu non nací nun pueblo aí abaixo, pero criei-me aquí, porque meu pai era daqui. E ali xa se falaban certas palabras que non eran igual que aquí. E non hai 1 kilómetro. Hoxe vou a bando ou así. Aquí sempre se falou de outra maneira, neste pueblo. Nós antes falábamos o galego, o noso, de aquí, da zona. E agora ou falan o castelán ou falan o galego máis como se estudia. Eu recordo neste pueblo a meter a agua, recordo a meter a luz, porque tampouco había luz. Ou viábamos dunhos pueblos outros atutando e cantando cancións raras para que nos coitaran dun pueblo alto. Cando se limpaba o cuartafegos, íbamos limpar o cuartafegos tamén. Antes paría unha cabra co leite daqueles formigos que salía, porque non daba leite, claro. Entón, que aquilo se feía. Despois, ca sangre do porco. Despois, ca o leite da vaca, ao parir o primeiro leitico aquí, se armaban as filloas. Outro día comían fillós. As fillogas a mí sí que me saman mal, ves? As que en castelán se din as babosas, ou lermes, nos chamamos lermes. Eu digo 4. Bueno, nós decimos uxe, non oxe. Porque oxe para min sale un pouco uxe. Pois que se está na época de poñer os tacos, que lle chamamos nós, cebolas, salada e cousas desas, pois imos por as cebolas, imos por os allos. Pero nós chamamos de frego do pino, que son as follas, non? Os pinchos. E, por exemplo, a pita, pois decimos poñen. Puden. Que dice puden? Chamo este, non me oiu a primeira, ou bichmo, non é bicho. Este rapaz tamén me está. Depende. Unhas veces decir e outras veces decir. E fomos todos despois de abrir da festa, acordamos nos ir ao cine. E cando chegamos á casa eran as 12 da noite, menuda levamos. Eu por menos unha. Non a levei cun carmao, levei na cocina. Se faguías cousas malas, sí, pasou, non? Guardar os cuartos, pero non guardar cartos. Bueno, pois agora pagainos ya se porta. Pois ainda están aí. Troitas. Ai, que pillabotas. Alá. O taboleiro do parchís é... Cadrado. Animal que ataca as ovellas. Lobo. Fan ruído cando hai tormenta. Tronos. Ves como sabes? Unha tenza é unha parcela de monte comunal, pero estar a tenza de algo ou de alguén é estalo a esperar. Así que, se vostedes oín dicir estiven toda a mañá a tenza do Peixeira non apareceu, probablemente están en Bande. En Bande anotei un dito que é común a toda Galicia. Falaban dun velliño que estaba a morrer e decían está vou non vou. Gústame este dito porque expresa moi ben a ambigüidade da situación do enfermo terminal que non sabemos canto vai durar, o que lle resiste o corazón. Está vou, non vou. E por último, en Bande pareceme que entendín por que decimos nunca falta un roto para un descosido. Eran dúas mulleres amigas que estaban falando entre elas e unha decía a outra, ai muller que mal vestida ves. E a outra dille, fala o roto do descosido. Claro, é máis defecto tela roupa rachada que tela descosida. Falar o roto do descosido é criticar unha persoa que ten un defecto grave a outra que ten un defecto menos grave. Cando dous están mal, sempre hai un que está peor. Nunca falta un roto para un descosido. A ver.